Un nobre galego converteuse no home máis decisivo da vida dun dos escritores máis grandes de todos os tempos, Miguel de Cervantes. Mira este cadro de Eugenio, Oliva e Rodrigo. Cervantes moribundo, a súa esposa, o confesor e unha última dedicatoria escrita compresa da súa derradeira obra, Los trabajos de Persiles e Sigismunda. A quen vai dirixida? Ao conde de Lemos, a un galego. Pero quen era realmente este home? Por que Cervantes o chama Grande, Mercede e Amparo? Por que lle dedica todo o que publicou antes de morrer? Pedro Fernández de Castro, sétimo conde de Lemos, primoxénito dunha familia poderosa, sobriño e xenro do duque de Lerma, o home máis influente da corte de Felipe III. Grazas a él, Pedro entrou no corazón do poder e converteuse no gran mecenas do noso século de ouro. Lope de Vega foi o secretario persoal do conde e Quevedo e Miguel de Cervantes foron algúns dos seus protexidos. Na segunda parte do Quijote, Cervantes agradecelle ao conde que o sosteña, o protexa e lle dea máis do que el mesmo podería pedir. O conde foi presidente do Consello de Indias, virrei de Nápoles e presidente do Consello de Italia. Escribía poesía, teatro e crítica literaria e tiña unha biblioteca con máis de 2000 libros. Pero a corte era unha trituradora de persoas. Cando o duque de Lerma entrou en desgraza, o conde de Lemos viuse arrastrado e decidiu retirarse en Monforte. Morreu en Madrid e enterrárono anos despois no convento de Santa Clara, que fundou a súa viúva na capital do Val de Lemos. Actualmente non se coñece o lugar exacto onde repousan os restos mortais do sétimo conde de Lemos. Agocháronos por temor a seren expoliados. Haberá máis historias como esta con acento galego.